Gangnam Style. Gangnam Style. Pero célebrase nada en Xapón. Lola e Iván Esteiro véñenos a falar sobre isto. Contádenos, como chegastes hasta aquí? Sempre me gustaron os dibuxos xaponeses. Vivir en Tokio a estudiar o idioma sempre foi o meu soño. Por eso vinimos aquí. Tedes pensado volver a Esteiro? Sí, a teoría dura moito. Como se celebra o Nadal aquí? Aquí, o Nadal non se celebra en colexio. É unha festa comercial. Ano anterior, aquí é como os días de namorado. As parellas teñen cenas románticas. Alguna comida típica? No fin de ano comemos espadas. Porque trae o